esa cara de un Hola, hola. Supone que soy bien, pero... Oye, se ven. Hola. Más cerca. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ah, no sé si está encendido esto. Oíse. Oíse. Vale, estupendo. Sí. Bueno, boa tarde a todos os presentes. Ante todo, o meu agradecemento ao auditorio e aos meus compañeros de mesa, sobre todo a Alberto Balín Fernández e a Antonio Andina por contar comigo para esta presentación. Hoxe é un día de gran satisfacción para min, por varias razóns. A primeira, por ter a oportunidade de presentar a Alberto Balín, a quen coñezo dende hai medio século. Bueno, mellor direi 50 anos, que parece un pouco menos trascendente. Cando ele e eu estudábamos na Facultade de Xeografía e Historia de Santiago de Compostela, naqueles tempos de Cuéntame como pasou. Era a promoción de 1974-78, que comprendeu uns anos controvertidos de importantes cambios políticos e sociais. Para nós, xovens ilusionados e expectantes, resultou unha época chea de incertidume, pero tamén de solidaridade, sentimento que sigue permanecendo en nós a través dos anos. Cando Alberto, que se decantou pola rama de Historia Contemporánea, comezou a investigar o tema da masonería, había moi pouca información, porque o carácter hermético das propias loxas xúnguese a censura e rexeitamento que esta sufriron durante o goberno do Xeneral Franco. Polo tanto, os comenzos foron difíciles, pero non só os comenzos, sino tamén no desenvolvemento do traballo, en si surxíronse inconvintes de todo tipo. Con tesón e rigor foi analizando e recollendo diversa documentación e contactando con diversas obediencias e loxas masónicas de todo o mundo, sendo hoxe un dos maiores expertos no tema, non só en España, sino en Europa e América. E a segunda das razóns que me fan sentir grande satisfacción é a propia obra, Galicia e a masonería en el siglo XIX, cuxa primeira exitosa edición fixo Edicións do Castro en 1990 e a segunda 4 meses máis tarde, en 1991, sendo a única tese doutoral que se publicou íntegra, tendo 2 edicións en 4 meses. Esta é, polo tanto, a terceira edición, unha cuidada publicación de gran calidade e atractivo, pola que felicitamos ao seu artífice Antonio Andina. Felicitamos tamén ao autor polo rigor, análise e plantexamento do texto, propios de un historiador de base, deses que dicen o que saben, e saben dicilo, cunha linguaxe elegante e precisa, que a través do fío chegan á trama, e que non crean unha trama e logo sacan o fío. Deses que, fortemente documentados, citan con rigor, e de forma honesta as fontes, deses, en suma, que cada día son máis escasos. Vaya o meu cariño e admiración ao autor e á súa obra, que nos achega a un tema tan descoñecido como atractivo e nos desvela a importancia da organización masónica na política e na sociedade, neste caso a nivel de Galicia. E non me vou a estender máis, non temos que falar moi pouquinho, porque é o turno dos meus compañeiros, e o autor é o que verdadeiramente ten que falar da obra. Só lerei un pequeno currículum para dar a coñecer un pouco a trayectoria do autor. Alberto Balín Fernández naceu en 1953. A partir dos 11 anos trasladouse a vivir á Coruña. Cursaría a carreira de Xeografía e Historia na Universidade de Santiago de Compostela, de 1974 a 1978, especializándose en Historia Contemporánea. Rematou e presentou a súa tese de licenciatura recibindo a calificación de cum laude, calificación que recibiría tamén pola súa tese de doutoramento, la masonería en Galicia en el siglo XIX, na mesma universidade.
Esta tese foi publicada en 1990 por Edicións do Castro, sendo reeditada, como xa dixen antes, polo seu grande éxito 4 meses máis tarde. De 1991 a 2021 foi profesor da Universidade de Vigo, ademais de ser o da de Santiago de Compostela e a Coruña. Entre 1995 e 2018 foi profesor e codirector de investigación na Universidade do Franco Condado de Besançon, Francia. Algúnas das súas obras son la masonería, bueno, sempre é moi difícil resumir un currículum porque hai moitos artigos en revistas, en xornais, en obras colectivas, etc. Pero as máis importantes serían La masonería y la Coruña, introducción a la historia de la masonería gallega, en 1974. Galicia y la masonería en el siglo XIX, Edicións do Castro, 1990 y 91. Laicismo, educación y represión en la España del siglo XX. En Sada, A Coruña, 1993. Masonería y revolución, del mito literario a la realidad histórica, en Santa Cruz de Tenerife. Esta é unha publicación, tanto en soporte de papel como publicación digital. La sociabilidad en la historia contemporánea, reflexiones teóricas y ejercicios de análisis. Dossier, los estudios sobre la historia de la masonería ahora, que coordina un enorme traballo editado na Universidade de Salamanca. Masonería y conspiración liberal en España. Foi tamén comisario de varias exposicións, entre elas cabe destacar a que tivo lugar no quiosco Alfonso da Coruña durante o verán de 1996, titulada Masonería Universal, unha forma de sociabilidade, Familia Gallega, 1814-1996. Co seu correspondente catálogo, e que reformada mostouse tamén en Vigo, Cádiz, etc. A súa labor, debido ás súas inquedanzas de tipo social, non se limitou ao campo da historia, senón que escribiu varios libros de outras temáticas, como planificación sanitaria, historia social e de las ideas, politología e historia da educación. A isto habería que sumar numerosas ponencias, intervencións en libros colectivos, artigos en prensa, etc. Foi tamén director de varias tesis doctorais, deixando varios discípulos. E tamén é poeta, diseñador gráfico e fotógrafo, baixo os pseudónimos de Balaberto, Vincenzo Fontanarosa e Xana Ponte. Bueno, non vou falar máis e seguidamente lle vou a pasar a palabra ao editor Antonio Andina. Recordar que debemos ser benvidos a todos e gracias por estar aquí un fin de semana a San Lucas e con este tempo. Especialmente a unha pequena delegación lucense que nos acompaña. Agradecerle ao Concello que tan contento nos ten en outros temas nos facilite por lo menos este fermoso local e contribúa á promoción deste evento. As persoas que nos acompañan nesta mesa ten unha gran reputación cada unha no seu campo. Podemos decir que hai 3 doctores e un exalcalde que lle deu unha bona volta a esta vida. O autor Alberto Balín, conocido este verán a través dunha terceira persona, José Manuel, aquí presente, que me preguntou si podríamos reeditar o libro do que estamos hoxe falando. Un libro que se ampliou e revisou despois de máis de 30 anos. Cando empezou a falarme Alberto do seu contido para ver de que iba, as historias que contiña e todos os exhaustivos datos, non necesito máis de 10 minutos en convencerme de que debía reeditar. Non estou arrepentido. O texto necesitou un repaso ao reparto do texto no papel, debido á corrección de cousas heredadas do libro anterior e a digitalización que se lle fixo. As 75 páxinas máis de contido e darle máis espacio ao texto conseguiu que quedara un libro máis manexable que o de fai 30 anos.
Que Alberto nos facilitou o proceso de rematar o resto dos pasos é un feito. Gracias á súa personalidade traballadora e amable, en poucas semanas está preparado para imprimir. Sobre o contido, falará noso autor que lo fará moito mellor que eu. Como editorial xa temos editados bastantes libros de historia, principalmente asturianos. Para nós é unha temática nova que agardamos seguir ampliando gracias á colaboración de Alberto. Por outra banda, seguimos traballando nos temas cada vez máis habituais de novela, poesía, ensaios varios e reedicións como esta. Nos meses a seguir van a sair bastantes novedades e, ademais, de interese local. Bueno, pois agora pasamos a palabra ao noso cronista oficial, Eduardo Gutiérrez Fernández. Ben, eu tamén coñezo a Alberto Alín desde hai anos, cando empezou a moitos anos. Entonces, como o orixe destes estudios están no século XIX, ocorríuseme consultar o dicionario de Pascual Madoz. En Madoz, foi ministro, recolle a existencia en Ribadeo dunha sociedade filarmónica de afeizoados á música e que dan funcións ás ordes dun director. Rediríanse daquela no correo, no círculo de recreo, e despois publicacións de amplo repertorio, non? Anotemos bueno, por decir algo, o sonado círculo de recreo, o casino, de 1851, que estaba instalado no formidable pazo urbano da Rúa da Santísima Trindade. En el formaron parte da directiva importantes personalidades da vila e aspectos, en fin, na materia, que antes de nós ocupar os socios e directivos, anotemos outros aspectos. Contaba o círculo cun amplo salón con 2 sofás, dispuña dunha secretaría, dunha sala de tresillo con 28 sillas, en fin. Pero referíame aos aspectos xerais. Nas xuntas directivas foron sucedendo, aparecen nomes importantes en Ribadeo. En 1853 era presidente Bernardo Portela Pérez e figuraba como tesoureiro Manuel Reinante. Xoán Asúnsolo, da época republicana, director da Escola de Náutica, presidiu o círculo en 1870. Fernando Méndez San Julián, alcalde e autor dos apuntes do Ribadeo, figurou á fronte da sociedade en numerosas ocasións, 1873, 75, 92. En 1880 era presidente Andrés de la Caballería, abogado e alcalde da Primeira República. 2 anos despois era o notario Manuel Cortés, e xunto co anterior tiveron o seu cargo o bisemanal Eleo. Foi tamén titular da sociedade en 1859, segundo Moreno Torres, pai de Moreno Barcia, que, como se sabe, dirixiu a Escola de Náutica de Ribadeo e logo a da Coruña. É figura histórica do republicanismo federal. Pero, en fin, era por poñer así algunhas tal. Podíamos falar da vida comercial. Hai varios comerciantes que estaban, en fin,
que aparecen despois no traballo de Alberto Balín, como por exemplo Pérez Villamil, que era masón declarado, e bueno, ainda podíamos engadir que na época da República o alcalde que máis tempo permaneceu no cargo, Fernández Cardoso, era masón. Aí constame documentalmente por unha carta de outro masón que era concelleiro aquí, tal Manuel Margolles, que o convenceu para facerse masón e aceptou. Eso non figura no libro porque daquele eu ainda non sabía, de modo que non pude dicirlo, pero digo yo ahora por facer un galán. Así, é máis nada, eu penso que quen ten que falar é o autor, sobre todo, e desde logo Pín Fernández, que é experto no tema. Quixer moito decir, tendo en conta o tabú que era e ainda é o tema. Gracias. Bueno, pois agora é o turno de Martín Fernández Bizos. Muy bien, y moitas gracias a vostedes por acudir a este acto, e moitas gracias a Eduardo por unas palabras que non merezco, que te agradezco moito, sobre todo vindo dunha persona tan cualificada e tan extraordinaria como foi Eduardo Gutiérrez, e como é Eduardo Gutiérrez. E tamén lle quero dar gracias, aproveitando ese turno de agradecementos, a Alberto Balín, sobre todo por a mención cariñosa que faz no libro, no teu libro, na reedición do libro, hacia a miña humilde persona. Bien, como estamos presentando un libro que se chama Galicia e la masonería no siglo XIX, de momento non falamos de que é a masonería, e iso é fundamental. Digamos, é a pedra angular, o punto de partida. Así que eu vou explicar de dúas maneiras. Unha, un mariñán, un veciño noso daqui da Mariña, que se chamaba Francisco Baño, natural de Xove, Viveiro, o lo de Viveiro, e señor emigrou no siglo XIX a Argentina e foi un dos fundadores da cidade de Necochea en 1881. A cidade de Necochea está ao sur de Buenos Aires, na franja costeira atlántica, é unha zona turística para entormarse a Argentina, cerca de Mar del Plata, de Cariló, de Miramar, de Tres Arroyos, unha zona donde veranea medio Sudamérica e sobre todo Argentina. Bueno, pues esa ciudad de Necochea, que ten ahora mismo sobre 100.000 habitantes, unha ciudad moi fermosa, foi fundada, como a casi todas as ciudades argentinas, por grandes estancieros, propietarios de estancias que tienen territorios y ganado en Argentina, foi fundada en 1881. Eran familias masónicas e Francisco Baño, que era, insisto, de Xove, ese señor é un dos firmantes da Carta Constitucional desa cidade argentina. E cando se crea esa cidade, que se determina exactamente que ten que ser alexada da costa para apartala das corrientes de area que lle provocaba o vento atlántico, das molestias que provocaba o vento aos habitantes, bueno, apartala da costa aproximadamente 2-3 kilómetros, moi pouco, pero nesa cidade é unha cidade absolutamente masónica. E é probablemente, e corrixirame Balín, que para min, no tema de masonería, é por así decirlo, Dios, de unha maneira. Non é por utilizar palabras que están ao uso, non iba a utilizar el uno, porque me parecía que era moi tal, non? Bueno, entonces, é a cidade probablemente máis masónica do mundo, porque todas as calles, os edificios, están cheos de simboloxía masónica, é dicir, de escuadras, cartabóns, o ollo bíblico, é dicir, todos os series da masónica balanza,
Bien, y sobre todo artélase, articúlase en torno a unha gran plaza central que resume absolutamente o que é a masonería. Esta plaza ten dous pilares de entrada, un pilar con unha J e outro pilar con unha B. A J é o símbolo de Joaquín, que é a belleza, e a B é o nome de Boaz, que é a forza, a beleza e a forza. Éntrase no parque e de entrada aparece inmediatamente, vamos a decirlo para que non me quede no orden, aparece a continuación desas dúas columnas as siglas A, L, G, D, G, A, D, U en letras grandes, que quiere decir a la gloria de el glorioso arquitecto del universo. O parque dedícase á maior gloria do arquitecto do universo. A continuación aparecen varias pedras en bruto, que é o símbolo do que somos as persoas, de como vimos o mundo, pedras en bruto. A continuación aparece un mazo, que é a vontade para educarse, a vontade para mellorarnos. A continuación aparece un cincel, que é a inteligencia para modelar a pedra, para perfeccionar o ser humano. A continuación, unha cadea, o símbolo da unión, da solidaridade entre os humanos. Unha cadea no que hai un eslabón solto para que continúe, para que te enganches a esa cadea e continúes coa solidaridade. Logo aparece unha escuadra, que é a rectitude, o compás, a proporción, a xusticia, e, finalmente, dúas grabadas en pedra, dúas lendas. Unha, os principios da masonería, que son liberdade, igualdade, fraternidade, e no dorso aparecen as virtudes cardinales que son a templanza, a prudencia, a fortaleza e a xustiza. Esa plaza resume todo o que é a masonería. Eu podo ler agora unha definición máis académica, pero realmente é o que acabo de decir. Unha definición académica podría ser que é unha sociedade pechada de apoio mutuo, religiosa e iniciática, que persigue convertirse nunha influinte e tolerante élite para poder acabar, mediante a superación e mellora ética do individuo, a súa cosmopolita utopía final de lograr unha humanidade perfecta gracias á generalizada expansión da auténtica fraternidade. A masonería, en definitiva, o resumen sería que as persoas humanas somos pedras en bruto que debemos cincelarnos, modelarnos para ir construindo un edificio que simboliza, digamos, a fraternidade humana. Digamos que este é o principio, o sentido do que é a masonería. Bueno, hai que acotarse moito aos tempos e eu teño tendencia a falar moito, así que voume centrar solo en 4 cousas relativas á zona na que estamos na Mariña, unha vez dito o que é a masonería. E vou falar dos mariñáns no inicio da masonería en Galicia, que deso falará, supoño, logo Alberto, pero decir que na primeira loxa galega que existía, que según estudiou Alberto, la Reunión Española de A Coruña, figuran 3 mariñáns que son Ramón Ibáñez, un señor que conocía ben este pazo porque era fillo do marqués de Sargadelos. Ramón Ibáñez, que era teniente coronel de artillería e que tiña o pseudónimo de Rómulo. Antonio Moscoso Vázquez, tamén teniente coronel, Escipión, que era de Viveiro, e Vicente Antonio Moscoso Vázquez Montenegro, tamén teniente coronel e diputado ao que Isabel II nomeou o conde de Barallobre. Estos 3, que eran 3 mariñáns, fundaron despois los Amigos del Orden.
En Galicia, entre o siglo XIX e o siglo XX, entre estes dous siglos, houbo fundamentalmente 130 loxas en Galicia, en distintas localidades, ás que perteneceron personas tan relevantes e tan maravillosas desde o sentido ético, personal e cívico, como foron Curros Enríquez, Casares Quiroga, Portela Valladares, Moreno e dous ribadenses ilustres, naturalmente, que segundo Moreno Barcia, que xa falou Eduardo, e Barcia Trelles, Augusto Barcia Trelles, que aunque era de Vegadeo, era un ribadense, digamos, de corazón e ilustre, non? Barcia Trelles, que foi o supremo, da Suprema Orden Española, o venerable, o maior cargo que se pode alcanzar dentro da masonería española. O sea, nos inicios da masonería mariña xa figuran esos tres mariñáns. É importante destacar tamén os mariñáns na inmigración. Isto hai moito que falar delo e supoño que traballará o mellor tamén, seguro, Alberto Balín, espero que en futuros estudios. Sobre todo, a masonería en Cuba e en Argentina. Claro, a masonería é moi importante na migración. Moi importante. Por que importante? Porque, digamos que era un espacio de sociabilidade. Porque era a maneira que tiñan os emigrantes de integrarse na sociedade a que chegaban, de establecer contactos, de establecer relacións, de mellorarse personalmente. A maior parte deles van dunha sociedade atrasada, como era a Galicia de entón, e encontrase con unha sociedade plural, aberta, libre, e a masonería supón esa forma de integrarse na sociedade, de mellorarse personal e societaria, por decirlo así, societariamente. Bien, en Cuba non hubo loxas masónicas con nomes da comarca ou de Galicia, non? Pero sí os fundadores de varias sociedades de instrucción, desas sociedades que fixeron tantísimas escolas, hospitales, estradas en Galicia, eran masós. E hai, sobre todo, en loxas cubanas, numerosos galegos. Por exemplo, Antonio Mariño Doval, que era de Viveiro, que participou na loxa chamada Zaragoza. Ou, o caso máis ilustre, José María Cao Luaces, o ilustre dibuixante caricaturista, o padre da caricatura moderna, por así decirlo, que era de Cerro, como saben, José María Cao Luaces, que foi grado 33 da loxa Bonaerensis en Buenos Aires e fundador da loxa Madre Fraternidade da localidade de Lanús. Bien, en Cuba houve en total 40 loxas masónicas. En 17 delas tuveron gran influencia os galegos, porque 17 delas xa en 1883 donaron a cantidade de 1.223 pesos, que entón era unha cantidad moi importante, para o colexio de nenas pobres e abandonadas que o Centro Galego fixo na Habana. Sábense que nestas 17 sociedades participaron moitos galegos porque nas relacións de donativos, dos que fan donativos, aparecen nombres simbólicos como, por exemplo, Coruña, 5 pesos, Santiago, 5 pesos, Ribadeo, 3 pesos, Viveiro, 2 pesos, etc. Ou aparecen nomes galegos, por exemplo, un tal Pardo de Cela, que é o nombre pseudónimo, ou María Pita. E outras veces aparecen cos nomes explícitos, que é o nombre, é o caso, de Clemente Rodríguez, que era un señor de Sante, da parroquia de Sante de Trabada, que era e participaba na loxa Estrella de Villarino da Habana. Na Habana, como saben, os máis ilustres dos nosos emigrantes, Fontenla Leal, Curros Enríquez, por exemplo, foron ilustres emigrantes, Luis Freire, foron ilustres, masóns, non? Ou un ribadense, Mamerto Infanzón Méndez, que era capitán da Guardia Civil, que logo marchou a Cuba e en Puerto Rico tuvo unha pequena empresa tabaqueira. Tamén na Mariña foron importantes na loxa cubana dúas figuras ilustres da Revolución Cubana,
que foron os hermanos Trigo, que saben ustedes que eran de Orol, Julio e Pedro Trigo, os que se dedicou en Cuba, en Santiago de Cuba, nos hospitales, sicarios e tal, por a súa participación no movimento do 26 de xullo de Fidel Castro. Bien, si isto en Cuba, a presencia da masonería e os galegos masóns foron importantes, en Argentina moito máis. Porque en Argentina os masóns emigrantes galegos fundaron importantes vilas e cidades. Contei o caso de Francisco Baño. Francisco Baño, repito, que era de xove fundador de Necochea, esa ciudad de 100.000 habitantes, máis menos, que se brilla tanto en Argentina. Por cierto, Francisco Baño era presidente da Sociedade de Instrucción Hijos del Partido de Vivero. Foi presidente desa sociedade que creou, donou as escolas, como tantas, as escolas de Xove, de Cervo, de Burela, de San Ciprián, etc. Foi presidente él e o abuelo, foi presidente tamén desa sociedade, o abuelo do que hoxe é o presidente da Fundación Ponteradea da Mancio Ortega, que é un rapaz vinculado á costa, que non vou citar o nome porque, bueno, por a privacidade. Pero o abuelo del, Ramón Manuel Fernández Álvarez, que era de Dayán, de Cervo, este foi o presidente da de Viveros en Cuba, tamén masón. Bien, nas loxas de Cuba e nas loxas de Argentina. Na provincia de Lugo houve 23 loxas masónicas, 5 delas en Viveiro. Das 5, perdón, 5 delas en Viveiro, perdón, 5 delas na Mariña. As de Lugo foron 6 na cidade de Lugo, 4 na de Monforte, 2 en Rubián, 2 en Ribadeo, 2 en Pantón, Ferreira de Pantón, 1 en As Nogais, Mondoñedo e Vilasteva, que era o que hoxe Samiñao, 1 en Puebla de Gorollón, San Clodio, Viveiro e Ovicedo. Bien, é importante, Lugo é moi importante na masonería galega por moitísimas razóns. A primeira, porque, digamos, a masonería rural, como ben estudiou Alberto, é un exemplo da masonería rural no sentido de que a masonería chega e desenvolvese na provincia, sobre todo a partir do tren. Ese tren que cantaba Curros Enrique e que iba a ser a luz do progreso, a luz que alumeaba o futuro. O tren que se instala a unha ciudad evidentemente ferroviaria, como é Monforte, e no entorno de Monforte, se estuveron atentos, verán que acabo de citar que se crearon varias loxas masónicas. Puebla de Gorollón, Samiñao, San Clodio, etc. E logo, Ovicedo. Ovicedo, porque na construción da ponte que une o Barqueiro co Ovicedo, durante moito tempo circulouse a través de lanchas, non había unha ponte que comunicara esas localidades. Nesa construcción da que eu falarei 2 minutos sin ganar tempo, pois é moi importante a loxa masónica do Ovicedo, porque son moi distintas entre elas. Bueno, en Ribadeo, en 2 minutos. En Ribadeo houve 2 loxas masónicas que foron La Perfección e La Fortaleza. La Perfección de 1873 a 1877, que tiña como venerable, como portaestandarte a unha persona, digamos, co pseudónimo de Catón, que se atribúe aos estudiosos da masonería, como Alberto Balín, a persona da que falou Eduardo, a don Andrés de la Caballería, que era alcalde de Ribadeo. Figuraba tamén nesta loxa Segundo Moreno García, Manín, abogado, director da Escola Náutica, redactor do proxecto de Constitución de Galicia do Partido Republicano Federal e gran maestre da logia simbólica galaica, Segundo Moreno García. A segunda das loxas masónicas de Ribadeo foi La Fortaleza de 1888. Un gran estudioso tamén da masonería, que é Carlos Pereira, amigo supoño de todos nós, ao menos meu, el cita como membros da loxa La Fortaleza de Ribadeo a Justo López Sela, José Fernández e Emilio Mas, nunha noticia de que se dá axuda
para combatir a cólera en Murcia, que publican os medios de comunicación, dase conta da axuda dos masóns de Ribadeo a eses afectados pola cólera en Murcia. E aparecen os nomes dos ribadenses Antonio Campo Casas, José Pérez Villamil, que aparece como catedrático de medicina e que eu supoño relacionado co que acaba de falar Eduardo, dos Villamil, dos comerciantes, e Francisco Gorriz, entre outros. Na Ribera Soeu, en 1899, aparece unha proposta para crear unha sociedade de obreiros que figura como mestre da loxa ribadense Francisco Rodríguez Requejo e como secretario Marcos González co pseudónimo de Irán. Pero hai que destacar sobre todo a gran importancia da masonería na ría de Ribadeo. Na ría de Ribadeo. Porque é, digamos así, un núcleo de concentración de personas de afiliación masónica extraordinario. Citei xa a dúas personas relevantes en grado máximo, como son Augusto García Trelles e como é Segundo Moreno García, pero logo, por exemplo, en Castropol aparecen ilustres masóns que me conocerán incluso moitas familias: Jerónimo Álvarez Freijo, Roque Gallol, José Iglesias Fernández, Manuel Álvarez Pico, de Tapio, o xornalista Francisco Caramés Río Pedre, logo exiliado en Cuba e Argentina, Américo Carranque, de Ribadeo, e logo na República, naturalmente, o ilustre alcalde Rafael Fernández Cardoso, que tamén falou Eduardo, e Fidel García González, directivo do Ateneo en 1923, según di Chemi Lombardero, e sobre todo o profesor socialista, concelleiro socialista Manuel Margolles Déspora, que tiña o pseudónimo masónico de Pi y Margal. Bien, a loxa de Viveiro chamábase o Triángulo da Fraternidade Humana, Triángulo da Fraternidade Humana número 75. Foi unha loxa que tuvo 27 membros e que esta persona que lles fala tuvo a inmensa fortuna, gracias á generosidade extraordinaria dun amigo desaparecido que era Moreno, José Manuel Moreno, te saludo, Antonio, si te teño un catarrazo enorme e que... Bueno, decir que estuve en esa fortuna de poder disponer de documentos que estuveron ocultos hasta o ano 2012, aproximadamente, 2011, e que apareceron na remodelación dunha casa de Viveiro. Eses documentos relatan os membros, os cargos, o funcionamento, as tenidas, actas tenidas de toda a loxa masónica de Viveiro. Moitísimas gracias, da loxa de Triángulo da Fraternidade Humana de Viveiro, e aí figuran nominalmente, xa digo, todos esos cargos. Non é o momento de citarlos todos aquí, pero basta decir que eran 27 nombres, o venerable maestre da loxa viveirense era Bonifacio González Pedre, e logo, a partir do 35, un señor que se chamaba Jesús Permuy Porto, de sobrenombre Jasón. Bien, na loxa de Viveiro é un caso curioso en moitas cousas, pero só vou citar unha curiosidade. Rematada a guerra, o franquismo procesa a 35 afiliados masónicos de Viveiro e a loxa tiña 27. Bien, en España foi moito peor. Procesaron o tribunal, que se chamaba exactamente, o Tribunal Especial para a Represión da Masonería e o Comunismo, un tribunal creado despois da guerra por Franco para reprimir a masonería e o que eles consideraban heterodoxos, procesaron a moitísima xente máis que había masóns. Por exemplo, este tribunal xulgou como masóns a 80.000 personas, cando o número de masóns españoles era aproximadamente nese momento de 5.000. Eso non pasou en Viveiro. Bien, logo está a loxa de Mondoñedo, Vallivia Redenta,
que é un exemplo do galeguismo regionalista federal, sobre todo porque o seu promotor, inspirador e venerable mestre era Manuel Eiras Pulpeiro, o médico dos pobres, e que se conozca tiña outros componentes como era Pierraz ou un delegado que tiña en Santiago. Bueno, a loxa de Mondoñedo, a Libre Redenda, nun documento consta que pideu permiso á Organización Regional Galega para dispensar de maneira gratuita medicinas aos pobres, xa que o ayuntamiento encargado de facer entonces non o facía. E tamén intentou crear un colexio de primeira e segunda enseñanza monolera. Finalmente, aí xa acabo, e perdón se me retraso, que supoño que sí, a loxa do Vicedo, que é tamén outro exemplo importante e curioso de como a masonería devén e acaba, digamos, no comité do proletariado e nunha forma, digamos, de defensa e organización do proletariado. Chegou, como digo, polo tren. É dicir, na construcción desa ponte de ferro entre o Barqueiro e o Vicedo. Foi creada en 1933 por un señor que era Orencio de Sola Calabria, que se chamaba, tiña como pseudónimo Emilio Zola. Ben, ese señor era mecánico e tiña outros moitos miembros, un Modesto Infante Parapar, que logo estuvo nunha loxa na Coruña, outros que emigraron a Cuba, e dous alcaldes de Riobarba, Luciano Pérez de Regueira, e de Mañón, Jesús Castaño Galdo. Bueno, importa menos os nomes, que podría citarlos todos, e si cuaja, pues o podemos ver, o mellor, incluso impreso nun libro. Bien, gracias. Orencio de Sola tiña 33 anos cando creou a loxa Hijos de Irán, no Vicedo. Era de Mallén, de Zaragoza, e era o encargado da empresa Entre Canales e Tábora das obras de construcción do puente. Ben, este señor foi xulgado en Madrid e para él foi demoledor o informe que fixo o comandante do puesto da Guardia Civil do Barqueiro, un señor que se chamaba Segundo Vega Montesinos. Este señor dixo del, gracias a este informe, gracias, lógicamente, entre comillas, por este informe foi condenado a 12 anos e un día de prisión maior e inhabilitación absoluta perpetua para exercer algún traballo de carácter público ou para facer cousas públicas. O informe di que estaba casado, que vivía en Arnedo, en Logroño, e que antes, cito literalmente, dicho informe, antes de terminar las obras del puente, fue expulsado de Entre Canales porque tenía una concubina y una hija. Cobraba 600 pesetas que enviaba íntegras a su esposa ausente y lo que necesitaba para el sostenimiento de los tres en Vicedo, es decir, él chama a su concubina y a su filla, lo estafaba a dicha compañía. Dice tamén que era un exaltado socialista, polo cual foi perseguido polo cura do Vicedo, que se chamaba José María Pérez López, e polo famoso industrial. Lamentablemente, todos na vida temos as zonas de sol e de sombra. Este señor, José Barro, tuvo unha zona de sol, como sabe todo o mundo, extraordinaria. Foi as industrias Barro de Chavín, a confección de construcción de autobuses, de camións, de reparacións mecánicas, unha persona extraordinaria en ese sentido, pero ten a zona de sombra, tal vez porque polo seu matrimonio con dona Beatriz Rebellón, era un home integrista e unha religiosidade extrema. Bien, entonces estos dous perseguiron a Orencio de Sala dunha maneira tremenda por vivir amancebado, por ser exaltado socialista e por ser masón. Entonces, en unha ocasión, encargoulle a Barro, as empresas de Barro Chavín, encargoulle unhas planchas de ferro para a ponte que estaban construindo a empresa Entre Canales e Tábora, da que ele era encargado, e cobroullas Barro, pagoulas a un preço triple do valor real. Entón, ele negouse a pagalas e por esa causa, por esa razón, xuzgárono
e incautaronle todos os bienes patrimoniales que tiña, incluído o seu coche particular. Pero era, digamos, unha persecución por unha ausencia legal. Bueno, tras a guerra todos foron encausados, a él, se digo que a él de 12 anos un día, moitos marcharon a Cuba, e dous, concretamente, Antonio Carrera Calvo, que estuvo na Gran Logia de Cuba, e Modesto Infante Parapar, que estuvo na Logia da Coruña. Bien, o secretario da Logia do Vicedo era Nicolás Blanco López, que era de Cambre, e da Coruña. Este señor era o secretario do Pósito de Pescadores e estábamos, digamos, a súa preocupación fundamental era desenvolver as obras do Porto do Vicedo, para o cual lle prestou unha grandísima axuda un amigo seu, que era ministro, foi 2 veces ministro con Azaña, que era Marcelino Domingo, e tamén este señor foi procesado. E foi procesado sobre todo porque se incautou moita correspondencia con unha persona da zona de sombra, vamos a decirlo así, da nosa historia, que era Agapito García Tadel, un socialista responsable dunha brigada, dunha checa de madrileña que se chamaba la Brigada del Amanecer, que cometeu atracos, tropelías, roubos, asesinatos, incluso en no Madrid da época, e que chegou un momento en que escapou a Cuba nun barco con unha ex-monxa que sacou do convento de Valdeflores de Viveiro, dunha ex-monxa que se chamaba Piedad Domínguez, daquela unha rapacina, unha señora que morreu en Burela fai aproximadamente 14 ou 15 anos, e que seguro de moitísima xente que está aquí a conoceu, sobre todo porque ela, cando regresou de Cuba e de marcharse, cando se marchou con él, cando regresou, viveu sempre como compañeira, porque era familiar, iso que se chama, digamos, non sei como calificada, pero a Aya, a acompañante do cura dos Remedios de Mondoñedo, que era don Ricardo Domínguez, que era tío dela. Bien, Agapito García Tadel, este personaje siniestro, había tenido relacións con la raptou na comunidade de Flores e marcharon a Cuba, hubiron un barco, detectáronos na Coruña, detuvéronos nas Palmas, trouxeron a Sevilla e ali o franquismo, pois, literalmente fusilou inmediatamente. Bueno, o seu amigo, que era Nicolás Blanco, o secretario do Pósito de Pescadores, por esta causa foi incausado. Esta loxa, insisto, é outro exemplo da evolución da masonería que acabou no Comité de Defensa do Proletariado. Perdón por a extensión, pero creo que así é un panorama por encima da loxa de Madrid. Agora ten a palabra o autor, Alberto Galín Fernández, que nos exponerá máis ou menos así, en síntese a súa obra, o contido e o creación de pensamento, etc. E supoño que despois teremos oportunidade de facer as preguntas que queiramos. Alberto. Moi ben, moitas grazas a todo o mundo por estar aquí. Agradezco moitísimo a todos vostedes estar aquí un sábado pola tarde dun día como hoxe, que por desgraza pois veu con moita choiva, mas tamén, obviamente, agradecer a xente que me acompaña, que teño o meu carón, que é unha xente que para min levo, bueno, por un lado coñezo desde hai moitos anos e por outro tiña moitísimas ganas de coñecer a Martín Fernández Fizoso, porque o admiro desde hai moitos anos, moitos, porque en realidade pode decirse que é o millor continuador de a obra, non quero ser, como chaman eso, falsa humildade, pero é unha obra dun obreiro da historia, a mí, unha obra de moitos anos, 44 anos tamén, e teñen que verse nos libros, senón é que sería un funcionario deses dos chistes, de que moito tal e que cual, pero dixen, pero non fixen nada. Non sei se me entenden. Se me pagou o Estado, eu sempre fui un home, a mí dame igual ser de esquerdas que de dereitas.
O historiador non debe de ser de nada, pero é imposible sustraerse a ideoloxía que un vai recollendo ao longo da vida. Meu pai era un home de esquerdas, moi tibio, moi boa persoa, moi tímido, socialdemócrata. Miña nai era xacobina, terrible, perdonen o lusismo, terrible completamente, unha muller moi apaixonada. E despois, a miña familia, pois, galeguista, de esquerdas, tocoume esa familia. Podía tocarme outra. Daríame exactamente igual, por lo digo en serio. Daríame exactamente igual. Ser de esquerdas que de dereitas, no senso de que non por ser da familia X, tes que ser de esa familia e tes que continuar esa ideoloxía. Eu vexo eso, francamente, moi feo. A min, aleccionáronme desde cativo, desde os 4 anos, meu pai adoctrinábame aproveitando a muralla de Lugo, porque naquel tempo, nos anos 50, non se podía falar con liberdade, obviamente. Entón, aproveitaba os domingos polas mañás, cando non chovía e non facía moito frío, para concienciarme, adoctrinarme na socialdemocracia, na república, esas cousas que vostedes seguramente coñecen. Non, creo que non tanto como eu e non tanto como nós, porque xa temos anos para recordar estas cousas. Pero, xa digo, cando escollín, como decía a miña querida compañeira de clase, Celia Castro, a doutora Castro, esta vida, a historia contemporánea, era un home moi confundido. Tiña problemas de definirme como historiador, porque hai moitas escolas historiográficas, como de todos saben. Hai unas de dereitas, hai unas de esquerdas hai demasiadas, trotskistas, nacionalistas, independentistas, que por xeral tamén son marxistas. Hai nas anarquistas, que son neopositivistas, bastante coñazos, en realidade, porque abusan do dato. Entón eu tentei de elegir unha, máis ou menos, unha especie de sincretismo, unha especie de sempre na heterodoxia. A partir de aquí empecé a ir facendo historia, pero como, obviamente, un pipiolo. Empecé catesina, despois catese, como moi ben relatou a miña querida amiga Celia, e, xa digo, é unha simple obra de un obreiro da historia. Como un obreiro da construcción, pois é un obreiro da historia, pero un obreiro pois que traballa, por desgracia, case que todos os obreiros traballan, os burgueses a mellor teñen máis tempo libre. Pero, xa digo, agradezco ante todo, sobre todo, pois, obviamente, a Eduardo, a Celia e a Martín, que tiña moitas ganas de coñecer, porque é dos homes dos que eu admiro, porque está con unha paixón sobre esta cuestión de continuar esta historia que aínda está, como de todos saben, esbozada por mí, e que ten moito futuro, porque hai que recoñecer que a historia da masonería non é só unha historia de unha forma de sociabilidade burguesa, de aburridos burgueses que fan filantropía, que aproveitan a loxa para facer rebotica política. É dicir, primeiro nos reunimos nós, despois convocamos o comité local, e despois ti dices isto, ti dices isto outro, ti dices aquelo, e eu concluyo, como facíamos os estudantes, eu non, pero nas asambleas dos anos 70, cando antes de que morrera o señor de Ferrol, de todos coñecido, manipulación posiblemente política en moitísimas loxas ao longo do século XIX, sobre todo, e ao longo do século XX non tanto, pero sí sobre todo na Segunda República, nese período. Obviamente a masonería, díxome Antonio, o meu querido Antonio Andina Benabaz, fala primeiro un pouco do que é a masonería, porque claro, eu non son masón, son profano. Entón, estive a punto de serlo. Meu pai era un tolo pola masonería. Cando estallou a guerra, no 36, tiña 18 anos. O primeiro que me falou da masonería foi, obviamente, meu pai, por eses paseos
dominicais da muralla de Lugo. Obviamente un neno de 4, 5, 6, 7 anos escoitaba, bueno, quedaba obviamente pois calado e non asimilaba o que obviamente me estaban a falar. Pero el era un auténtico exaltado, un enamorado do que é a orden framasónica, a idea da fraternidade, do apoio mutuo, a utopía, a fermosísima utopía masónica, un mundo é exactamente igual que a fermosísima utopía cristiana, un mundo de fraternidade universal, un mundo cosmopolita cheo de paz, de fraternidade, de tolerancia, de cohesión social, de traballar pola paz. De todos os xeitos eu tiña un tío dentro da familia que era o patriarca da familia, un intelectual, era marxista, que foi pois, do 5º Regimento, foi comisario político no Madrid sitiado, era un home pois moi admirado. Este home, curiosamente, tiña unha idea completamente contraria a do meu pai, que obviamente calaba cando este home falaba. Este, pois, falaba de que a masonería pois, era unha especie de Estado dentro do propio Estado da República, que nada se movía, que nada se podía facer porque todo estaba perxeñado antes, estaba antes proxectado polas loxas masónicas, que había loxas hasta nas Cortes, hasta no Congreso. Todo iso, en realidad, ata certo punto, era certo, pero non era, obviamente, en realidad, a verdade dos feitos obxectivos, estudiadamente obxectivos. Pero eso tamén a propia masonería na Segunda República tentaba de que a xente creera en que eso era a realidade, que era tan poderosa. Obviamente non foi tan poderosa como moi ben dixo Martín. Non había moitos, en realidad 5.000 masóns para unha poboación como a poboación española na Segunda República era moi pouca xente. Eso sí, movíase moi ben, sobre todo en algúns sitios, pero movíase francamente moi ben. O libro que estamos aquí presentando e vendendo, porque é un libro, pois claro, é un libro que foi o libro que tivo máis éxito dos que eu escribín, é un libro que recolle moi ben, prototípicamente, o sea, exemplarmente, o que foi a historia da masonería española do século XIX. E temos, obviamente, a sorte, os galegos, de ter un exemplo paradigmático porque coinciden as situacións. Todos comeza con unha loxia nun café liberal, un café dun italiano que é masón, ten un entresuelo que é obviamente pois o reservado dese café italiano, e ali nun principio reúnese un club de xacobinos. Hai moita xente, moitísima xente. Coruña é unha cidade pequena, en realidad, son 18.000 persoas, fíxense ustedes, máis ou menos como onde eu vivo, en Betanzos, que, bueno, en Betanzos xa somos 13.000, cada vez somos menos. Pero unha vila grande, non como Ribadeo, que penso que ten máis ainda que esa poboación. Pero, curiosamente, unha cidade cosmopolita, chea de xente con inquedanzas culturais, políticas, ideolóxicas, heterodoxos, xente do mar. A xente do mar sempre é moi aberta, como obviamente sabemos, vascos, cameranos, irlandeses, franceses, suizos, reloxeiros do Xura, moitos. E un deles, o primer fotógrafo da historia de Galicia, curiosamente. Hai moitísima xente, hai moi importante. Está Valentín de Foronda, nada máis que nada menos. Está, obviamente, Luis Laci, o que era capitán xeral nese momento, ata ese momento que chegou a dar o autogolpe de Estado, como non, un Borbón, como foi o primeiro en facer este tipo de deporte, de dar autogolpes, que foi Fernando VII. Despois seguiron os seus familiares ao longo da historia, como xa sabemos. Eso sempre lles foi moi ben. Entón, esa cidade é o xérmolo, é o berce de toda a historia da masonería galega, pero tamén, en certo xeito, da historia da masonería española. A masonería española créase non en 1729 en Madrid,
hai unha loxa, pero non hai españoles. Nesa loxa é unha loxa británica. Bueno, sí, 100% británica, ademais. Ademais, nada máis e nada menos que o venerable mestre é Philip IV, un duque, un gran duque, non un duque, un gran duque católico, claro, como toda a alta aristocracia nese momento en Inglaterra, neste caso. Pero non nos interesa a nós, porque non eran españoles, non había ningún, nin catalán, nin galegos, nin castelás, non había ninguén que fora de España. Entón, a primeira loxa, curiosamente, é en 1801. 1801, xusto cando descomeza o século XIX. Entón, aquí temos a unha loxa que non está en España, curiosamente, no territorio metropolitano daquele imperio decadente chamado español, naquel tempo. É unha loxa militar española, la Reunión Española. Ten un nome moi bonito. É unha xente que simplemente que está ali desacada por cuestións das guerras de familia, está desacada en Brest, no porto armoricano, na Bretaña francesa, e abúrrese facendo masonería en francés. E como son españoles, din, e por que non vamos montar unha loxa na que se fale español? Empezan pois a traballar nesa loxa. É unha loxa moi interesante, non está moi ben estudada, todo hai que decirlo, pero interesantísima, porque é a única loxa que eu estudei até agora que fai préstamos bancarios aos propios irmãos. É unha cousa moi curiosa. A masonería, como lles digo, é algo moi extraño, moi interesante, non sei como que epítetos utilizar aquí, pero é unha sensación moi particular ser masón. É fermosa. E dirán, e por que vostede non é masón? Se non fun masón, foi seguramente por un prurito de querer ser independente a hora de escribir sin ataduras. Non sei se me entende. Se eu me inicio en Londres, estive a punto de ser iniciado, porque me gustaba, ademais, fun recomendado gracias a masóns coruñeses que se portaron de maravilla comigo, e, claro, fun recibido dun xeito maravilloso. Fulano de tal, que son eu, home de profano, pero de moi boas costumes, un estudoso da masonería, home de confianza total, e tal e igual. Entón, fun recibido por a xente dali do templo, da Gran Loxa Unida de Inglaterra, que é un templo de Art Deco maravilloso, impresionante. Naquel tempo había 1 millón de masóns en Gran Bretaña, máis de 1 millón. Imagínese eso económicamente o que é, porque cotizan todos os meses. E non só cotizan, se exaltan a un grado, hai que pagar máis. Bueno, vamos a ver, é unha sociedade de apoio mutuo, de socorros mutuos. Entón, é como hoxe, diríamos, pois, unha sociedade de caución, como Santa Lucía, o El Ocaso, que foi fundada por un masón na Coruña, curiosamente, foi perseguido, ademais, por ser masón, como moi ben contou, por exemplo, nos exemplos que ofertou aquí o compañeiro Martín, que para min non sabía a mitad das cousas, así, porque teño aquí parte dos seus artigos impresos que me encantan, os teño na casa, bueno, teño moito de todo, eu son un forofo dele, porque é que ten esa paixón que eu tiven hai anos e que francamente engancha. Esta liña de investigación, se un é honesto como é el e apaixoado, engancha moitísimo. É unha cousa que en realidade ten tantas cadeas, pero cadeas positivas, cadeas de fraternidade. E tamén, obviamente, o outro lado, como decía el, as sombras, os soles. Hai tamén sombras, obviamente, cando hai unha sociedade como a masonería, que é unha sociedade de apoio mutuo, juramentado. Eu xuro, o castrapo, eu xuro
ser sempre e apoiar sempre os meus irmãos antes que os profanos. Nunca deixarei sin axuda a un irmão que me pida auxilio masónico. E iso é un xuramento, ademais, pois, como diría eu, decorado con todo un ritual, francamente, hasta certo punto, pois, espectacular e tamén estremecedor, porque ten a súa cousa de esoterismo, de sociedade secreta, ten un ritual medieval, como tal ritual medieval, pois, curiosamente, que iso é tamén algo moi importante. A masonería, hoxe por hoxe, é a última sociedade iniciática de Occidente. E por eso, nos meus libros destas edicións completas que estamos a presentar, pois falo e reivindico que a masonería debería moverse para que a UNESCO aceptase que sexa recoñecida como patrimonio intangible, sí, da humanidade, porque en realidad é a única e última sociedade iniciática que houve en Occidente e sigue existindo, que iso é o curioso e o chamativo. Bueno, máis ou menos vanse dando de conta, non sei, é moito pedir, é moito pensar, pola miña banda, de que están entendendo o que é a masonería, pero é unha sociedade secreta, que de secreto ten pouco, e non hai moitos secretos nela, porque en realidad o secreto, ou o segredo, en realidad ven ser pois unha cousa, en certa forma, ritual, nada máis. Teñen que apoiarse, eso sí, é unha fraternidade moi estreita. E ademais, ás veces, cando funciona, funciona de maravilla. Hai casos excepcionais, como hai 20 e tantos anos houve na Coruña, saliu na Voz de Galicia, eu entereime pola Voz de Galicia. Como non son masón, pois me contan cousas, pero non me contan obviamente todo, como poden ustedes entender. Pero cando me contan cousas ou cando sale na prensa, eu vou recollendo esa información. Un mariño mercante enferma, se mal non me lembro, a altura de Terranova, no seu barco, no seu medio de traballo. Unha enfermedade grave. O leva o helicóptero, non sei se a Terranova, bueno, a territorio canadiano, diría eu, porque eu son lusista, por iso teño problemas co galego normativo. Penso antes en portugués, non é broma, que en galego, porque non é a miña lengua nai. A miña lengua nai é a castelán, e non é castelán, que meus pais falaban en español e algún ás veces en castrajo. Por iso lles digo que non pode definirla como castelán, porque eu non nací en Tordesillas, ni en Salamanca, ni en Medina del Campo. Entón eu falo español que pode falar a mellor un peruano, daquel xeito, ou un mexicano, ou un andaluz, con outro acento, outra pronuncia. Ben, esta sociedade fai con este señor o seguinte: a masonería non é unha cousa única, uniforme, homoxénea, non, é heteroxénea, e hai disputas entre unha obediencia e outra. Hai fundamentalmente dous masonerías distintas no mundo: a regular, que é a que está auspiciada, recoñecida pola gran loxa unida de Inglaterra, donde tamén me trataron a min, xa lles digo que estiven a punto de deixarme iniciar nunha loxa internacional, me gustaba moito a idea, é moi romántico, non? Eu no século XIX sí que sería masón, conspirador nato, eu fui un trotskista, moitos anos, e os trotskistas somos terriblemente conspiradores, estamos sempre pensando nesa revolución permanente, sempre conspirando, e temos un nome de guerra, e nos inician máis ou menos de un xeito ata certo punto semellante, porque hai moito secretismo, e temos que elixir un nome de guerra cando somos
introducidos, hai 3 graus, simpatizante, militante a proba e militante. Xa lles digo, que fixeron con este señor? Pois este señor dixo que era masón. E a masonería canadiana, ou canadiense, foi a protexelo inmediatamente. E foi millor que a propia familia. Non só por isto, sino polo agarimo. Estiveron sempre con él, un triángulo sempre de acompañamento, no hospital. E preocupábanse pola enfermedade, polos ciruxáns que poderían salvalo. Como, vamos, nin a familia o faría así, por desgraza. E denose de conta de que en Canadá non había un ciruxán especializado e de experiencia comprobada. E dixeron, os masóns que son médicos canadianos, en París este home pode salvarse. Pero claro, hai que mandalo nun reactor medicalizado. Saben o que costa eso? Poden imaginalo, e non acertarán. Un reactor privado medicalizado. Pois pagou a masonería canadiense, que era regular, e este home era liberal dunha loxa liberal da Coruña, que non tiñan, non se levaban moi ben esas masonerías, a masonería liberal ou latina e a masonería regular ou británica. Fixeron o que tiñan que facer e o que xuraron cando foron iniciados, todos. Pagaron o reactor medicalizado, chegou a París, non sei a que aeroporto, nese aeroporto foi xa recibido por un triángulo da masonería liberal, curiosamente francesa, o meteron no hospital, o operaron, estiveron ali día e noite como se fora o seu pai, o seu irmão, e unha vez que se recuperou, tamén lle pagaron a viaxe a Madrid Coruña. Sin pagar, vamos, sin pagar un seguro médico deses que imagino que terá Mancio Ortega, digo eu, pero nós non creo que tiveramos eso. Eso pasa na masonería. Eso vende, obviamente, vende masonería. Tamén hai, como moi ben decía Martín, ao outro lado tamén hai lados oscuros, porque é unha sociedade feita por homes. É todo o que facemos nós, homes e mulleres, que igual os seres humanos, pois obviamente, de perfecto non ten nada, e sempre ten claroscuros. Pois, claro, unha sociedade secreta de apoio mutuo, de apoio recíproco, xuramentado, medios latinos, que non son racistas ou agora, non lle teño teima a ser latino, que eu sí que son latino. O Eduardo non, que ten ollos azuis, pero eu son daqui. Eu son bastante latino. Hai que recoñecer que obviamente en Italia, por exemplo, hubo escándalos de tráfico de influencias. É lógico, en México tamén hai, constantemente. En Venezuela hubo bastantes. Ahora non sei, con esa dictadura que ten en Venezuela, por desgracia, pero, obviamente, en certos ambientes, este tipo de xuramentada asociación de apoio recíproco pode darse a cousas un pouco feas. Hubo a propaganda DUE, non sei se lembran, non creo, pero, bueno, aí nos anos 80 hubo unha loxa na que había moitísima xente do Vaticano, da banca, da televisión, estaba ese señor que morreu hai pouco, o que foi presidente da República Italiana tanto tempo, hubo moitísimas, bueno, ata hubo un asesinato dun banquero do Banco Ambrosiano, do Banco de Roma, do Vaticano. Hubo un escándalo porque, bueno, estaba a mafia, había xente da democracia cristiana do lado malo da democracia cristiana, e houve un auténtico escándalo. En Inglaterra, que son regulares, non crean que todos son os latinos. Aí tamén hubo casos de tráfico de influencias. Por exemplo, no goberno de Tony Blair tivo que obligar a toda a xudicatura,
a todos os xuíces de Gran Bretaña a facer un escrito xurado dicindo que non eran masóns, e se eran masóns que o dixeran. Scotland Yard, casi desde a súa creación, tivo unha gran participación da masonería dentro dela. Entón, cando foi unha gran loxa unida de Inglaterra, pois ali, obviamente, pois puden comprobar que tiñan todas as denuncias periodísticas sobre este tema e ríanse conmigo, ou querían reírse conmigo de este tema, pero con complicidade. Claro, estas sociedades poden ter o seu lado moi positivo e moi fermoso, porque é como unha familia, unha familia que, por desgraza, hoxe na sociedade postindustrial actual estáse a descompoñer. En cambio, aquí hai unha situación moi particular que a min me admira como profano. Hai xente, eu falo con franceses, falo con españois, con italianos, masóns, e digo, sempre lles pregunto, digo, pero que vos une a orde 25, 35, 40 anos e me dis que vas morrer masón e que non te aburres de cotizar 30 euros todos os meses e ter que ir cada 15 días a tenida, porque eu son moi vago e eu a boca, se chove xa non salgo da casa. Claro, eu son moi individualista e por iso chócame o tema, non? E ademais son moi pouco social, moi pouco. O catedrático este de Historia Antiga, José Carlos Bermejo Barrera, vello amigo meu, cando enterouse de que eu traballaba sobre esta línea de investigación, dixo, vai estudiar a sociedade, bueno, en español o dixo, va a estudiar la sociabilidad el hombre menos sociable que conoce. Pero a mí, eu non me rí, e dixo, pois ten toda a santa razón, porque eu son moi pouco social, gustame a xente, pero son tímido. É forma do meu temperamento, entón, pois, claro, eu aburro-me, eu acabo aburrindo-me. Eu ir a un bar, pois si vou un día ao mes, pero se son un día cada 8 meses, millor. Aburro-me. Prefiro estar leendo na casa. Non digo o meu libro que xa o teño chapao, pero bueno. Pero vostedes, se teñen mal tempo, poden mercalo e poden non aburrirse, porque aí, como di Martín, hai moitísimo. Hai ata un exemplo de unha loxa de Ferrol, que se parte de risa, en realidade, si me lé esa parte da historia da masonería galega do século XIX, porque acaban como Rosario da Aurora. Eran anticlericais, non eran moi religiosos, pero como Rosario da Aurora. Acaban a tortas na rúa, capa a fernalia posta, cos mandís, os guantes, a torta limpa ali xusto no Teatro Xofre, no centro de Ferrol. Acaban aquilo foi unha estracanada total, parece, vamos, perto do teatro, a xente saía xusto do teatro, e todos mirando, os masóns dándose de trompadas na propia rúa. É un caso excepcional, que non se coñece no resto de España, e por iso digo que Galicia ten exemplos moi curiosos. Ten a primeira loxa nosa de 1814, citada por Martín, la Logia Constitucional de la Unión Española, e dirán, la Unión Española, esto me sona. E sona porque a primeira loxa a de Brés era la Unión Española. E un cura, capelán, da Mariña, pois estaba ali, e despois, 13 anos despois, estaba na Coruña, e dixo, naquel café que lles decía, o Café de la Esperanza da calle da Rúa Real, decía que había un club de xacobinos que rematou acabando sendo a loxa constitucional de la Unión Española. Bueno, pois esa loxa é a única do mundo de todos os historiadores norteamericanos, iberoamericanos, europeos, vayan vostedes a saber, non atoparon nunca unha loxa que fora tan contradictoria e tan en contra
das constitucións de Anderson e de Saguiers, da propia estructura orgánica da masonería universal, que non se pode falar nunca, xamais, de política e de religión. E esa loxa ten como título distintivo loxa liberal, é dicir, constitucional, da Constitución de 1812, loxa política, exclusivamente política, definidamente política, nella Unión Española. Eso xa é un sacrilexio dentro da masonería. Por eso digo que Galicia ten a súa idiosincrasia, neste caso, neste senso máis maravillosa. Aquí temos, como dixo tamén Martín, na provincia de Lugo, o primeiro caso ben estudado, grazas á documentación, non ao que estudou, sino que a que tiña moita documentación conservada no arquivo histórico de Salamanca, de unha masonería rural, porque antes creía todo o mundo que a masonería era un fenómeno urbano. Pode ser urbano, o que é urbanizador, pero non é urbano, Pode ser tamén rural, e demostrouno esta tese de doutoramento, porque a provincia de Lugo, e non só a provincia de Lugo, pero a provincia de Lugo foi paradigmática, hai moitísimas loxas en lugares, bueno, foi polo tren, como ben dixo Martín, foi polo tren, porque o tren era a compañía del norte, compañía de ferrocarriles del norte de España, que era, os donos eran franceses, os hermanos Pereire, unhos xudeus sefardíes que remataron en 1492 en Lisboa e despois acabaron en París, e eran sensimonianos, socialistas utópicos, e masóns. E, curiosamente, a súa simboloxía corporativa das súas empresas, que Ridi Mobilier, esta de compañía ferrocarrilera de ferrocarriles del norte de España, tiña o pentagrama místico inscrito na circunferencia en todas partes das súas construccións. Na Coruña, no barrio onde eu medrei, un barrio obrero, na Gaiteira, pois estaba a bella estación dos hermanos Pereire, e eu, de pequeno, que tiña 11 anos, e era trotskista naquele tempo, era prematuro como a documentación que teñen aquí de Adolfo Vázquez Núñez, que foi un home que se iniciou na masonería con 16 anos, e con 16 anos era periodista. Un home moi curioso que foi o tío avó de ese señor que está aí, nunca son frío, pero está moi ben dibuixado, don Leopoldo Calvo Sotelo, que todos coñecerán, todos coñecimos. Era o tío avó dele, era un masón destacadísimo, chegou a ser grado 33, tivo unha vida románticamente moi variada. Pois xa lles digo, Galicia, aquí, neste libro que Antonio Andina tivo o valor de publicar, e eu ampliei, como moi ben dixo ele, moito, actualicei moito, e sobre todo metinlle reflexións que teño sorte de, a pesar de estar a punto de cumplir 71 anos, eu sempre lle tive medo a perder un pouquiño a testa, como dicía antes os galeguistas, xa non é testa que é cabeza. Pero, sí, porque claro, co tempo, eu nunca tive moita memoria, e eu decía xa cando tiña 50, bueno, cando chego aos 70, vou estar chocho. Pois non, teño a sorte de que teño esa perspectiva. Entón, esta oportunidade que me deron, curiosamente, a Masonería Galega, unha sección da Masonería Galega, o Instituto de Estudios Masónicos de Galicia, que no ano 22 me fixo un homenaxe íntimo, moi bonito, na única loxa masónica que se conserva histórica en todo o Estado español, que está en Pontevedra, que é o Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra, está tal cual, porque aí o franquismo non me deu a man. Foi a única que tivo esa sorte, non foi destruída. E, sí, arriba, no Fallao, ten unha loxa masónica. Ainda se conserva. Bueno, pois aí me fixeron a homenaxe, foi unha homenaxe envenenada. Todas as homenaxes son envenenadas. Todas as homenaxes son envenenadas. Pero, claro, eu non merezco... Eduardo, por exemplo, sí que merece unha boa homenaxe, é ben forte, e eu estarei aquí.
aunque sexa en ambulancia, pero veño. Pero xa digo, me dixeron que me publicaban toda a obra. E eu dixen, caramba, como Vladimir Ilich Ulyanov, Lenin, porque claro, eu fui leninista moitos anos. Acabei sendo anarquista, e despois acabei sendo nada, porque agora xa non son nada, simplemente un número máis. Pero dixen, caramba, como Lenin, as obras completas, que vicio, claro, é un vicio. Pero claro, non sabía o traballo que iba a levar eso. Miña muller sí que sabe, está cansa, e ben cansa que está de todo eso, porque non fixemos outra cousa en 3 anos que traballar, eu e os amigos, e os compañeiros, e todo o mundo. Estamos aburridos de tanto traballo, pero penso que valeu a pena. Por qué? Por unha cousa, e non é falsa modestia, nin é vanidade, nin é esas tonterías que eu penso que non entendo. Penso que non. Ten unha carga de reflexión teórica que non tiña antes. Non tiña antes. E ainda hoxe estou dándolle voltas, me levanto ás 5 da mañá aproximadamente desde a homenaxe, e antes dormía de maravilla, con pastillas, pero dormía agora nin con pastillas, nin sin pastillas. Por culpa da costume de traballar desde as 5 da mañá, agora xa non durmo. Entón, sigo dándolle o tema da reflexión sobre que é a masonería despois de 44 anos de traballar. Entón, claro, xa lles digo, este libro ten reflexións que non ten a primeira e a segunda edición. Entón, é un libro que hai que meterse nele, pero que a xente que o lee me di que engancha. É un libro gordo, de petete, pero é un libro que pode lerse por cachos con total facilidade, porque vai por provincias, en ese aspecto está moi ben estructurado, entón cada provincia ten as súas cousas, moi distintas, moi diferentes. Pero xa digo, para o resto da masonería española, se pode coller este libro, estamos a falar de Galicia, pero estamos a falar tamén do resto do Estado español, non é broma ninguna. E ata certo punto de Cuba, como moi ben estudiou Martín nesta sesión de tarde, a outra masonería, a masonería de ultramar, a outra Galiza, a Galiza de ultramar, o meu avó, aquí din abolo, pois tamén foi como moitos dos abolos de vostedes a Cuba. Eu teño, pois claro, familia como todos vostedes no resto de América. Aquí non digo, no país do eu, non lles digo nada. Entón, pois, esa outra masonería que fixo moito pola emigración galega, e a emigración galega fixo moito por Galicia. E foi a escola de moitísimos emigrantes galegos. A escola integral, ao Polo Gobán, ao Bakunin, os anarquistas todos falaban de educación integral. É unha educación que recolle todo o ámbito da vida. E por esos ritos iniciáticos prenden dentro de un sigue acariciando esa idea iniciática ao final. Eso é curioso, e sigo dicindo que eu podo falar mal da masonería. É posible. Podo falar ben da masonería? Non hai dúbida que podo falar ben da masonería, sobre todo do século XIX, porque foi unha masonería que fixo moito por Galicia, modernizar, urbanizar, loitar contra a cerrazón absolutista, contra a cerrazón clericalista católica, que non era a de hoxe, a posconciliar, non. Era outra cousa moi distinta que eu vivín. Non era o que era. Era unha Galicia cerrada, pechada, e esta xente, como o resto dos galeguistas, regionalistas, neste caso de esquerdas, como Moreno Barcia, como Santiago Casares de la Paz, etcétera, fixeron moitísimo por modernizar. Despois, como moi ben dixo Martín, eu ten estudado magníficamente, as sociedades de instrucción e recreo, que moitas foron fundadas por masóns, eu comprobei, non? Pero por desgracia non conseguín
completar toda esa hipótese de traballo, pero estou convencido de que a meirande parte de esa xente era masona, como García Barbón, bueno, como tantos. Seguro que Murias tamén o foi, segurísimo. Non ten nada que ver con ser católico. Un pode ser masón, pode ser católico, pode ser anglicano, pode ser baptista, anabaptista, pode ser budista, pode ser maometano. É un feito, ademais. E remato aquí, porque senón eu son un home que se enrola como unha persiana veneciana, nunca mellor dito. Moitas grazas pola paciencia, moitas gracias por, obviamente, por estar aquí, a Eduardo, a Celia, a Martín, e obviamente a Andina, e a ustedes sobre todo, porque un día como hoxe, a verdade, un día así de chuvia, un día bastante triste, é unha ledicia que a xente estea pois preocupada ou teña inquedanzas pola cultura do país do eu, da provincia de Lugo, que é a miña, que quero tanto, e obviamente do país, que é o máis importante que temos, a Galiza ou Galicia. Tenemos la verdad. Bueno, pois ahora seguidamente ven o turno de preguntas. A xente que queira preguntarlle algo a Alberto Balín, pois adiante. Alberto Balín ou a Martín tamén. É que Martín entende moito máis que eu da Mariña. Quixen decir a calquera da mesa, pero o presentador pero o bonito é eso, o bonito é que agora pois falemos con total liberdade, porque o máis bonito é a aula aberta, como eu cando era novo e daba clase, a mí o que me gustaban eran as aulas abertas, as aulas activas. Isto de pontificar como se fora un crego, pois é moi aburrido. Isto non é unha misa, nin blanca nin negra. Empezamos dos preguntas primeiras. Bueno, vale por diante os parabéns pola exposición, pola publicación que tedes, porque realmente tedes un traballo de moitos anos. Algo que sempre, que nunca entendi, supongo que terá a súa explicación, pero para mí non é lógico o carácter esotérico da asociación. Usted mismo repetiu moitas veces, secreto, e parece que choca con os valores, coa filantropía, con todo eso, incluso coa intención de expansionarse, verdad? Según decía Martín, en Buenos Aires e todo eso. Entón, eu non entendo. Sempre teño na mente o magnífico epitafio que os de Buenos Aires lle puxeron a lei dos Punteiro Montañés, os de Marsón, amou a verdade e practicou o ben. Xa está dito todo. Entón, isto, por que ten que ser secreto? Non lo digo. Segunda pregunta. A estas alturas, ou en algún momento, houve alguna muller dentro da organización da asociación masónica? Sí. Ahora... Martín. A pregunta primeira é moi difícil de resposta. É moi difícil, porque ten toda a razón do mundo. Eu o digo neste mesmo libro. Eu dixen xa no ano 89, cando o escribí, no 87, 86. A min tamén chocoume que unha sociedade secreta e iniciática antiga, medieval 100%, porque os ritos que teñen son reproducidos exactamente igual, algúns deles, como se facían na gran loxia de Estrasburgo do século XIV. Son tradicionalistas, porque es que nacen escoceses e ingleses. Esta xente é distinta a nós. É unha xente que gustalles moito a tradición, son moi tradicionalistas, son moi conservacionistas. Por iso teñen, por certo, o país tan fermoso, non estragan as casas vellas, fan cousas raras, como facemos nós, por exemplo. Son moi tradicionalistas, moi conservacionistas. Entón conservaron a tradición dos canteiros, dos gremios da canteiría, dos gremios dos pedreiros libres, dos framasóns, dos canteiros. Entón, estes canteiros, para evitar o intrusismo laboral,
como os canteiros nosos. Eu fui un viaxante de comercio no ramo da construción, varios anos, campeón de ventas de España. Vendín punteiros, buxardas, cinceis, vendín de todo, discos de diamante, máquinas de cortar, de pulir, eu entendo deso de maravilla, entendo ata de xeomorfoloxía e dos distintos granitos e dos distintos mármores que hai en todo o mundo, que eu podía vender. Entón, nos anos 70, iso, un vello. Entón, en Pontevedra atopei un canteiro que aínda sabía falar no verbo dos arxinas. O verbo dos arxinas é como o barallete dos afiadores de Parada do Sil, de Ourense. É unha xerga secreta para conservar o oficio e que non veñan intrusos e fagan de canteiros, e fagan de albanéis, o sea, para evitar o intrusismo laboral. Isto na Idade Media. Chega ao século XVII, máis ou menos bastante ben, pero claro, nun século antes, no século XVI, xa o mestre canteiro xa non é o que proxecta, como se fora un arquitecto, a catedral gótica. Empeza aparece a academia, aparece o arquitecto que xa non é do gremio. Entón, o mestre canteiro xa é unha especie de aparellador, xa non é o arquitecto. Pero en Escocia e en Inglaterra non sabemos por que razón os historiadores, hai moitas lucubracións, hai moitas ideas que flotan por aí, pero que obviamente non son moi científicas, pero o que é un feito é que nesas loxas, que son todos, están todos alfabetizados en Escocia e en Inglaterra, fan a mesma documentación máis ou menos moi semellante a de unha loxa de hoxe. Os estadillos, primeiro os mestres, despois os compañeiros, os aprendices. E de repente, en 1690, consérvase en Aberdeen, consérvase en Edimburgo, unha loxa de Aberdeen, escocesa, que son estadillos longos que din mestres constructores, Freemason Stones, mestra, basta. Está como fulano, fulano. Despois, compañeiros e aprendices, e de repente aparece unha verba, un par de verbas que din accepted masons, masones aceptados, o sea, como diría eu, pois constructores asociados. E de repente aparece un curial, xuiz, un conde de non sei que, un aristócrata.